Ano 2010, edición número 33 do Trofeo Príncipe de Asturias, un clásico do piragüismo galego dende 1978. Competiron 500 padexeiros. Moitos, os da categoría K4, saíron dende a praia de Baltar, en Portonovo. Tiñan que percorrer 17 kilómetros ata Ponte do Burgo, en Pontevedra. Moito menor foi a distancia para aquelas embarcacións da categoría K2 e C2. Saíron dende Lourido, en Pollo, para percorrer 3.500 metros ata a liña de meta. A proba estrela do Príncipe de Asturias e o K4 Senior masculino. Proba de 17 kilómetros dominada con certa comodidade polo cuarteto do Club Kayak Tudense composto por Jovino González, Víctor Javier Rodríguez, Óscar Carrera e Roberto Rodríguez. Son os primeiros momentos da regata a embarcación de Alberto Rodríguez, Isaac Silva, Joao Ribeiro e Iván Domínguez, camisolas azuis, do Club Cofradía de Pescadores de Portonovo. E a embarcación de José del Valle, Javier Conde, Antonio Palmás e Brai Sánchez, Club Piragüismo Vilaboa, esas camisolas vermellas, eses foron quen de aguantar o ritmo dos grandes favoritos, o cuarteto do Club Kayak Tudense. Esta proba, que é puntuable para a Copa Galega de Ríos e de Travesías, presentou dous novidosos cambios no seu regulamento. Eliminouse a posibilidade de que participasen seleccións. A idea é concederlle máis protagonismo aos clubs. Un regreso cara as orixes da proba. E 2, suprimíronse os porteos. O K4 capitaneado por Jovino González foise descolgando. Ninguén máis soportou ese ritmo e comezou a batalla en solitario. Batalla contra o crono do Club Kayak Tudense. Ninguén ia discutir no K4 a vitoria de Jovino, Roberto, Óscar e Víctor. Quizáis aí a loita ia ser quen finalizaba segundo clasificado. Son esas dúas tripulacións. Foi unha pelesa con emoción. E mentres por diante, para aquelas embarcacións que saían dende Pollo, no C2 dominaron os campións de Europa de maratón Óscar Graña e Ramón Ferro, a que se lles fixo moi curta distancia de 3.500 metros. 12 minutos e 33 segundos foi o seu tempo na liña de meta. Dominio soballante do K4 capitaneado por Jovino González. No entanto, o Club Kayak Tudense, que o ano pasado foi o vencedor na clasificación por equipos, este ano foi segundo, por detrás do Club Piragüismo As Torres Romaría Vikinga de Catoira. De camiño cara a Ponte do Burgo vimos pouca xente nas beiras do río Lérez.
Quizáis por iso a Federación Galega baralla a posibilidade de que o vindeiro ano a celebración da regata cambie as datas. De domingo pola mañá pasará a sábado pola tarde. E de camiño cara ao Ponte do Burgo, moitas embarcacións por detrás do K4 de Jovino. A regata tivo 3 batallas. Unha, a loita en solitario desta embarcación, o Club Kayak Tudense. Jovino, Óscar, Víctor e Roberto. Foi unha loita contra o crono. A segunda batalla, saber quen ia ser o segundo clasificado. Moita emoción entre o cuarteto do Club Piragüismo Vilaboa e o cuarteto do Club Cofradía Pescadores de Portonovo. E a terceira loita da regata, loita polo cuarto posto. Loita moi aberta entre o K4 do Club Kayak Tudense formado por Joan Ardit, Luis Blanco, Abraham Fernández e Fernando López e o K4 da Sociedade Deportiva Xubias, composto por Adolfo Monteagudo, Manuel Medina, Neftali Paraje e Jonathan Monteagudo. Dominio absoluto do K4 do Club Kayak Tudense. Aplausos para os gañadores: Roberto Rodríguez, Jovino González, Víctor Javier Rodríguez e Óscar Carrera. Percorreron 17 kilómetros e o seu tempo na liña de meta foi de 1 hora, 19 minutos e 19 segundos. O segundo clasificado chegou a 2 minutos e 4 segundos do vencedor. E o segundo clasificado foi o Club Piragüismo Vilaboa de José del Valle, Javier Conde, Antonio Palmás e Brais Sánchez. Segundos tamén o ano pasado. Moi preto deles, a uns 19 segundos, apareceu o terceiro clasificado, Club Cofradía de Pescadores de Portonovo con Alberto Rodríguez, Isaac Silva, Joao Ribeiro e Iván Domínguez. Cuarto clasificado, outra tripulación do Club Kayak Tudense: Joan Ardit, Luis Blanco, Abraham Fernández e Fernando López. E a 2 segundos, a tripulación da Sociedade Deportiva Xubias. Quintos. Este é o podio do K4 Senior. Terceiro clasificado, Club Cofradía Pescadores de Portonovo. Segundo clasificado, Club Piragüismo Vilaboa. E os vencedores, os grandes protagonistas da edición número 33 do Trofeo Príncipe de Asturias: Roberto Rodríguez, Óscar Carrera, Jovino González
e Víctor Javier Rodríguez, do Club Kayak Tudense. Este o podio do K4 Juvenil. Vitoria do Club Piragüismo Vilaboa, con Álvaro Rival, José Alberto Conde, Mauro Pazos e Santiago Boullosa. No C2 masculino venceu Óscar Graña e Ramón Ferro. No K2 cadete, vitoria do Club Piragüismo Vilaboa con Andrés Arosa e Álvaro Rodríguez. No K2 feminino, a vitoria foi para María Pérez e Diana Fritiría, do Club Piragüismo As Torres Romaría Vikinga de Catoira. Ese club, As Torres Romaría Vikinga, con éxito no K2 feminino e con varios segundos postos, conquistou o Príncipe de Asturias na clasificación por clubs. Quedou segundo clasificado o Club Kayak Tudense. E terceiro, o Club Náutico de Pontelima, de Portugal.